quen dentro duns anos poderemos dicir tiven a fortuna de poder facer un obradoiro, participar nun obradoiro de regueifa titulizado por ela. Eu, desde xa este primeiro momento, quero agradecerlle moito a súa presenza aquí entre nós. Espero que Lugo sexa unha das sedes, unha das localidades galegas onde a teñamos máis vista que ata o momento, porque preguntaba yo ao principio, polo momento aínda non se ten prodigado demasiado, porque pese a súa manifesta xuventude, que case é un insulto para os que xa peinamos canas, xa ten unha longa traxectoria musical e como regueifeira. A ver, Alba María é unha rapaza que, bueno, por motivos familiares naceu nas illas de Gran Canaria, na illa de Gran Canaria, sí. Pero ela é viguesa, a súa familia é aquí, mesmo ten ascendentes maternos da provincia de Lugo, de Ferreira de Pantón, e neste momento vive en Compostela, e ten unha traxectoria desde os 13 anos vinculada á música popular galega, á regueifa, e no ano 2013 aproximadamente empeza a tomar clases de maneira máis profesional de canto, e un ano máis tarde xa gaña o primeiro certame de música de autor que convocou o Concello de Teo. A raíz dese premio publica o seu primeiro traballo, aínda un traballo que parte del podedes localizar na rede, recoméndovolo porque esta rapaza ten unha musicalidade extraordinaria, ten unha voz privilexiada e un gusto poder escoitala de verdade, aínda que hoxe non nos vai beneficiar coa súa música, senón coa súa música poética popular a regueifa, que para quen non saiba o que é, trátase de composicións improvisadas por parte de xente do común, poetizadas, e que normalmente se digamos nas que se enfrentan dúas persoas que van alternando composición. Aínda que a regueifa é máis ben popularmente masculina, iso non quere dicir que non houbera regueifeiras mulleres, e de feito un dos labores que Alba está intentando desenvolver coa súa actividade regueifeira, un dos obxectivos é precisamente dimensionar a figura da muller e darlle un matiz feminista, igual que nas súas composicións musicais. Entón, ela vai beneficiarnos cun obradoiro que se chama, que leva por título A Regueifa 2.0 Educando en Igualdade. Ela vai pedir a vosa participación e vai ser comprensiva coas nosas limitacións poéticas e máis musicais, verdade? Entón, nada máis que agradecervos a vosa participación e pedíndovos un aplauso para recibirla. Moitas gracias, compañeiro, digocho de corazón, deixachesme polas nubes coa túa presentación. Eu estou aquí agora, agora e se me deixas, vou empezar o obradoiro de regueifa. É unha cousa moi bonita, moita alegría me dá. Ten cuidado que enveneno, ai se queres coa maza. E digoche unha cousa, eu non che son unha meba, teñoche moita alegría, enveneno coma Eva. É verdade, compañeira, digo yo a toda a xente, hoxe estamos aquí para plantar a semente. Comezamos nos agora, e neste fermoso día, deixo eu xa de cantar e facemos poesía. Entón, bueno, como xa, con moitas gracias.
este é un obradoiro interactivo, ultra interactivo, vale? Chámome Alba, moitas gracias pola presentación, a verdade, agradezolle moito, deixoume así un pouco, e vou dicir, bueno, pero... Foi verdade todo o que dixo. Foiche verdade, como diría a miña boa. E iso, chámome Alba, o sea, chámame Alba María, pero podes chamarme Alba, e hoxe imos aprender a regueifar. E agora, pregunto vos, que estiven facendo? Vamos a desmenuzar un pouquiño. Que estiven a facer? Despertamos un pouco. Regueifar. Temos cordas vocais, regueifar, vale? Regueifar, por aquí, que máis? Estiveches a facer unha construcción improvisada, dando man do momento da situación. Non funciona o botón de... Sí. construcción improvisada. Non funciona o botón de... Vale. Vale, ok. Vale, construcción improvisada, regueifar, que máis? Ironía. Que máis? Provocación, Provocación, humor, humor, Rima. rima, moi ben. Que máis? apelación ás persoas, Apelar á xente, vale. Apelación. Que máis? Provocar. Provocar, probación, moi bien, vale. Comprobación, que este teño... Aí está. Que máis? Algo máis que se vos ocorra? Que en estiven facer? galego, En galego. Vale. Que máis? Con referencias culturales comuns. Referencias culturais comuns que expertas a xente iso que onte se dedicaron tarde. Vale, algunha máis que se vos ocorra? Estamos? Amor. Amor. Falar de amor? Ou, por exemplo, vale, falamos de moitas cousas. Vale, todas estas cousas, basicamente, se reducen a... Estou dando todo o rato ao... este botón. Todas estas cousas que acabamos de dicir sobre o que fixen redúcense basicamente a primeira. Se facemos construcións improvisadas, con ironía, provocación, humor, facendo rimas, apelando á situación na que estamos no presente agora mesmo, en galego, introducindo referencias culturais comuns, aí ven o amor, que é moi común a todos os seres humanos, e introducindo referencias culturais comuns a todas as persoas que nos están escoitando, estamos facendo, basicamente, regueifa. Entón, que é a regueifa, basicamente? A regueifa, a palabra regueifa ven do árabe raquif, que significa torta. E pensaredes vos, como se chega de torta a un xénero de improvisación oral? Pois ben, a regueifa, co seu orixe dende hai máis de 300 anos, é basicamente tres cousas: un pan, un baile e o xénero de improvisación oral. E como pasamos dun pan ao xénero de improvisación oral? Pois moi sinxelo. A regueifa inicialmente era un pan de trigo, un pan branco, un pan, por lo tanto, un cereal moi prezado, hai pois 300, 200 anos, que só se utilizaba polo pobo máis raso, digamos, nas situacións especiais, porque era un pan moi valorado, moi caro, non? Que situacións especiais? Principalmente no norte de Portugal falábase dos bautismos, dábase unha regueifa ás nenas e os nenos que eran bautizados, e na Galiza utilizábase, poñíase o pan da regueifa nos casamentos. E aí é onde se sitúa a orixe do resto das funcións da regueifa, non? A segunda función dicíamos que era un baile. Entón, imaginamos que casan dúas das persoas que están aquí hoxe, que estamos aquí. Casamos, facemos un banquete de bodas na aira da nosa casa, e despois de comer, despois de que acaba toda a comida, poñemos o pan da regueifa no centro. Que pasa con ese pan? Imos comer directamente? Non. Antes diso, nalgúnas zonas, collíase o pan, poñíase, por exemplo, aquí, e dúas persoas poñíase aí no fondo. Que facían? Unha carreira para ver quen levaba ese pan, quen levaba a regueifa. E quen correse máis era a persoa que levaba a regueifa. Non era o máis popular. O máis popular que se realizaba en torno a regueifa era o baile.
collían o pan no medio da mesa, as mulleres normalmente, se había máis dun, varias mulleres, se había a muller que bailase mellor ou que tivese mellor zona de bailadora, poñíao en riba da cabeza e bailaba un baile que normalmente era unha muñeira, non? Entón, imaginaivos, non se lle podía caer nada, non? Eu non bailo nada ben, pero imaginámonos un baile de muñeira tranquilamente, non? Entón, despois dese baile de muñeira, volvían deixar o pan na cabeza, porque a verdade é que a segunda lles caía o pan, deixaban en riba da mesa e agora chegaba o momento, agora sí, de partir o pan. Que pasaba e como se partía ese pan? Imagineivos, estamos na mesa, acabamos de comer. Chegaban xente de fora da aira, digamos, xente que non fora convidada ao casamento, xente que podía ser da parroquia, que probablemente non o fose, porque a xente que era da parroquia normalmente fora convidada ao casamento, xente de fora, que chegaba á porta da aira onde estaba celebrándose o banquete de bodas a disputarse coa xente de dentro, convidada ao banquete de bodas, ao reparto da regueifa. Esa xente de dentro, convidada ao banquete de bodas, que se disputaba o reparto da regueifa, podían ser ou familiares, que improvisaban moi ben, ou persoas que foran especialmente convidadas nese momento pola súa destreza como improvisadoras, como improvisadores. Imagineivos a importancia dun improvisador dentro da casa. A estas persoas chamábaselle improvisadoras, improvisadores da dentro, mentres que as persoas que non foran convidadas chamábaselles improvisadores, improvisadoras da fora. Disputábanse unhas e outras a honra de partir o pan, porque xa sabedes que quen parte e ben reparte, sempre garda, mellor parte. Exactamente. Por lo tanto, empezaban a botar coplas. Cal era o elemento que mesuraba esas coplas? Había unha especie de código en algúns lugares que era: se a regueifa tiña cravado un coitelo con un mango de madeira, as coplas tiñan que ser suaves, non podían pasarse moito. Se na regueifa había cravado un coitelo con mango de ferro, as regueifas podían ser locura. E aí a locura, desa locura temos no século XIX, principios do XX, unha chea de noticias, de novas, que nos falan de mortes por regueifa. E incluso que nos falan de nos poñen a copla que ocasionou a morte. É moi gracioso. Hai unha que di vou meter as tuas palabras e poñelas nunha cesta, nunca a batalla venciches, nin tampouco vences esta. E entón, o tipo tal, e deulle cun paraugas e matou. Imaginemos cun paraugas. De todo, sí. Entón, que outras cousas máis había? O costume de roubar a regueifa. Non sei se coñecedes o que son os bandos de mozos, era moi habitual que houvese bandos da mocidade, bandos de homes, de rapaces novos, que se dedicaban a facer falcatruadas bastante importantes polas parroquias. Unha delas era o roubo da regueifa, que ocasionaba tamén bastantes persecucións e posteriores mortes. Entón, chegamos ao momento de botar as coplas. De que se falaba durante esa regueifa? Falábase das vestimentas dos noivos, da noiva e do noivo, falábase da madriña, sobre a necesidade de que a madriña, que era normalmente a que proporcionaba a regueifa, puxese o pan tamén. Falábase tamén de distintos casos que puidesen acontecer na parroquia, incluso de romances que puidesen ter anteriores os noivos. Entón, como se decidía quen gañaba a regueifa, e despois imos ver cal era a estructura, todo iso, pero xa imos meternos nós dentro. Como se decidía quen gañaba? Primeiro, podía ser a persoa que nunca quedase sen palabras, digamos, a persoa que nunca fallase nas rimas, que dicir que pasou iso é un pouco, dicir que ese era o argumento para gañar non ten moito sentido, porque ninguén quedaba nunca sen rimas. Era moi raro que alguén quedase sen rimas. Quen gañaba realmente era quen demostraba maior destreza, maior que botaba coplas máis requintadas, que botaba coplas máis orixinais. Esa persoa que o padriño normalmente decidía que gañaba. Era a persoa non só que podía cortar o pan, senón que recibía tabaco, máis doces ou o que fose, non? Entón, vale, chegamos á regueifa. Que pasou coa regueifa? Normalmente estendíase máis ou menos
pola zona por toda a provincia da Coruña, había partes que non, pero máis ou menos. Que pasou no principios do século XX? Empezaron a decaer as regueifas nos casamentos por toda este onda vaga de violencia que dicía, no, isto non pode ser. Claro. E empezaron a reducirse a zona en que se cultivaba a regueifa ata únicamente sobrevivir na comarca de Bergantiños. Por que sobreviviu? Cando comezou a sociedade industrial e comezou o traballo asalariado, as persoas empezaron a ter ocio, non? Antes non existía ocio, senón que estaba vinculado ao traballo, non? As cantigas, todas as... Bueno, todo estaba vinculado a momentos da túa vida importantes ou a momentos de traballo, non? Entón empezou a existir o ocio, empezaron a existir os espazos de socialización masculina, que son as tabernas, e empezaron a cantar e disputarse sen a presenza do pan xa, e nas mesmas coplas nas que antes se cantaran e se disputaran coa presencia do pan. Das tabernas pasou a fora, pasou a uns pequenos escenarios que se chamaban camarins, e onde se regueifaba, onde se improvisaba por premios, por algún premio, unha boneca normalmente, ou un pan doce xa, non? Tamén. Unha rosca, un bizcachón, chamaballe na comarca de Bergantiños, xa non era exactamente unha regueifa, o nome regueifa perdeuse para a denominación do pan absolutamente na zona, e chegaron a conseguir que esa boneca fose o premio. Por que unha boneca? Sospeito que a boneca era como unha sustitución da presenza feminina, desa loita por levar a muller, desa loita por dicir a muller vai ser para min. Entón, moitas coplas falan de que a boneca, a nena, como lle chamaban, vai ser para min. Eu vou levar a nena, eu vou levar a boneca, eu vou captar a atención da muller, para que a muller veña conmigo. Entón, despois deses camarins empezaron a popularizarse moito máis na comarca e a subir a escenarios máis grandes, e, polo tanto, a estenderse por toda a provincia. De toda a provincia, de ser famosos algún regueifeiros por toda a provincia, pasaron e saíron da provincia da Coruña e foron incluso a Lugo, foron a Pontevedra. Despois, en Vigo intentaron recuperala, a regueifa viviu momentos de que ben estamos, estamos fatal, que ben estamos fatal. Normalmente, durante o século XX, e no XXI, pois, empezou a estar máis visible. Que pasou coas mulleres? Apenas improvisaban no espazo público, que raro, verdade? Que non fixéramos algo no espazo público, toda loca. E só no século XXI, cando digo século XXI, digo hai 4 anos, empezamos a subir os escenarios de forma profesional. Nada máis, vamos a centrar a regueifa, basicamente, non era o único xénero de improvisación oral. Nos improvisamos en todas as partes da nosa vida, en todos os ciclos da nosa vida, en toda a nosa vida. Agora mesmo estamos improvisando, non? Ou seja, non sabíamos que íamos sentar no sitio no que sentamos, non sabíamos que ia facer esa temperatura, íamos sacar o abrigo, non sabíamos moitas cousas da nosa vida, pero improvisamos. A improvisación forma parte de nós. E igual que forma parte de nós agora, formaba parte de nós por todo o país hai 200, 300 anos. Se a regueifa se centraba na zona, que imaginemos ese cadrado de Galiza, na zona da Coruña, na zona da Ulla temos entroido improvisado, na zona dos entroidos xenerais da Ulla, que tamén son coplas, pero son faladas, non? Despois, outros entroidos improvisados, temos o entroido de Vilariño de Conso e de Viano de Bolo, nos cales tamén se improvisa con coplas faladas. Aí chamaselles brindis ou bombas tamén, non? É tamén un espazo de comensalidade, non? Imaginei, estamos aquí todos nunha mesa, falando, non? Falamos uns con outros, e de repente alguén di, bomba! Como aquí en África, non? Bomba! Entón todo o mundo cala, ese é o sinal para que a xente cale, e alguén bota unha copla improvisada. Cando alguén volve a pensar outra copla, volven dicir bomba, e botas outra copla. Cal é o parangón máis parecido, digamos, non? O parangón da regueifa, en Lugo, o brindo ou a loia, que se cultiva, ou se cultivaba, podemos dicir, na zona dos Ancares e do Courel, nas montañas dos Ancares e do Courel. É tamén un xénero de improvisación de boda, de casamento, mas non hai presenza do pan. Pode haber algunha rosca ou así, pero
non é o disputa polo pan. De feito, esa ausencia de disputa tamén se ve no nome. Brindis ven do alemán Ischrindisch, que significa eu ofrécecho. E loia ven do latín laudare, que significa dicir cousas boas de alguén. Non estamos nunca falando desa rivalidade, non? Dese elemento tan bélico da regueifa, que ten o nome do obxeto da disputa, como eu vou pola regueifa, non vou aquí a botar copias bonitas para xente. Entón, hoxe imos convertirnos e coñecer os segredos das regueifeiras e dos regueifeiros, dos brindadores e das brindadoras para podernos facer poesía oral improvisada. Pregunta, agora que a mí me gusta preguntar moito, vos pensades que podedes ser capaces? Ou que non? Pensan que non, a compañera que se chama? Iria pensa que non, tristemente. Cousa que a Iria. Alguén ten un micro por aí? O micro estaba por aí sempre? Sí. Entón, imos poñer un vídeo, vale? Imos velo, a ver que vos parece. Dura nada, dura 2 minutos casi. A ver onde podemos poñer. A ver se así este invento nos funciona. Vale. Non queres escutar moito, pero bueno, a ver se así. É unha comida como un doce que antes levaba ovo por dentro. O comía o que regueifaba mellor e o que bailaba mellor. A todos os amiguinhos que nos están acompañando, eu voulles dar un biquiño, voullo dar regueifando. El seu aniversario da nosa amiga Estrela, e tamén o aniversario da nosa amiga Abela. Pois elas son Mariña, Xoana, Sabela e Estrela, e teñen, bueno, tamén está a Mare por aí, que tamén regueifaba. No vídeo teñen 7 anos, creo, entre 7 e 8 anos, e non creo que teñan, non tiñan aí moita pinta de ter medo e de non saber, no? De creer que non saben. Entón, hoxe imos, bueno, son alumnas da Semente de Compostela, tamén. Imos aprender hoxe a regueifar como Mariña, como Xoana, Estrela, Mare e Sabela. Tocounos un pouco tarde a clase, pero nos imos aprender igual, que a idade non importa o que. Agora nos pillámoslo máis rápido. Eu cando entrei con 13 anos no conservatorio dixen, son maior para isto, porque xa entraba con 8, pois da igual. Entón, hoxe imos aprender os segredos máis básicos para vir, esperar, que isto de facelo con ordenador é moi raro, moi xa tecnolóxico para min. Vale.
hoxe imos aprender varios segredos que nos van permitir, sin rompernos moito a cabeza, debería copiar e pegar hoxe, pero basta. Vale, sen rompernos moito a cabeza van nos permitir Dios, aí vamos a plantar isto. Vale, improvisar, empezar a improvisar de forma oral. Entón, o primeiro segredo das regueifeiras e dos regueifeiros é que podemos coñecer moi ben a estrutura da regueifa, mas nunca contamos nin as sílabas, nin os versos, nin o da rima, non pensamos nada diso, senón que introducimos dentro do noso disco duro regueifeiro unha melodía. A través desa melodía e do seu ritmo xa temos todo o que precisamos para improvisarmos, ¿sí? Pero, antes diso, precisamos dicir que as regueifas son coplas, ¿sí? Por lo tanto, unha copla popular, unha estrutura moi precisa, unha estrutura de 4 versos, de 8 sílabas, que riman os pares, o segundo e o cuarto, nos cales os ímpares quedan libres, non teñen rima. Por favor, que ninguén intente rimar o todo, que aquí a xente está coa rima aí e tal. O primeiro e o terceiro non riman, o segundo e o cuarto son os únicos que riman. Como pode ser esa rima? Pois como todos os detalles da poesía din, pode ser osoante e consoante, como que iramos. Hai algúns lugares no mundo no que a rima só pode ser consoante. Por exemplo, en Cuba, nas décimas cubanas, 10 versos, teñen que rimar de forma consoante. Facemos un repaso, asoante riman soas vogais, consoante riman vogais e consoantes, ¿sí? A partir do acento da palabra. Entón, imos aprender a melodía, non? Imos deixarnos de ler xa e imos pasar á acción. Imos aprender, vou cantar un verso, repetimos todas e todos, outro verso, todo, ata o cuarto verso. E despois xa cantamos todo seguido. Vale? Entón, canto o primeiro verso, repetimos. Temos as manos así un pouco ben entrenadas, sí? A vergonza, se podedes, por o pasillo ese, podedes deixala ali, e despois ir a buscar, se tal, sí? A vergonza está aí, sí. Estaba buscando a xente, ai, a miña vergonza onde está? Vale, a vergonza por aí, podes deixala, e imos pasar a improvisar. Entón, canto o primeiro verso, sí? E despois repetimos. Tararironiroriro, tararironiroriro. Segundo verso. Tarariroriroraro, tarariroriroraro. Vale, moi ben. Seguinte. Tarariroriroriro, tarariroriroriro. E o último que é máis complicado, pero imos poder. Tarariroriroraro, tarariroriroraro. A tope, moi ben. Entón, canto o todo, eu soa e despois repetimos todo, todas, sí? A de 3. Bueno, canto eu soa. Tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroriroraro. A tope aí esa melodía, moi ben cantada. Entón, primeiro segredo xa o temos controladísimo, que é aprendemos a melodía e con ela todas as sílabas, os versos, toda a estrutura, guai, non? Témolo. Entón, o seguinte segredo das regueifeiras e dos regueifeiros é que sempre empezamos a pensar a nosa copla polo final. É como cando construímos unha casa, non? Dicimoslle sempre, cando dous obradoiros aos nenos e nenas, por onde empezamos a construir unha casa? Pois polo chao, non? Por lo tanto, a regueifa tamén se comeza a construir e a pensar polo chao, por abaixo. Por qué? Nos cando chegamos a un sitio e escoitamos a alguén a primeira hora da mañá dicir algo, e a última hora da mañá dicir outra cousa, o que máis lembremos probablemente sexa o último que nos dixeron. E nun espectáculo tan de repente, esta é unha palabra clave, a palabra repente, o que máis importa é producir impacto no público, vale? O público é moi importante na regueifa.
Aí pode haber dúas persoas regueifando, pero despois quen escoita é moi importante para modular que se vai dicir despois. Se isto fixo gracia, imos seguir por aquí. Se non fixo gracia, non imos seguir por aquí. Se isto enfada, podemos seguir porque isto enfade e quero que enfade. Depende, non? Por lo tanto, con que se queda o público? Co último verso. Podemos dicir eu estou moi contenta e a xente vai quedar con que ti estás moi contenta. E o resto non se sabe. Entón, que pedagóxicamente como se aplica isto? A regueifa, temáticamente, e agora deixamos a estrutura, pode falar de calquera cousa. Por lo tanto, podemos coller calquera realidade que nos tiramos do noso entorno inmediato, do noso coñecemento próximo, e aplicala, comparala, modificala, para que entre na nosa regueifa e con ela desenvolver o concepto que nos queremos. Entón, pero para iso ainda non chegamos a ese momento, primeiro temos que falar de que queremos dicir, que queremos expresar na nosa regueifa, que concepto queremos meter aí. E ese concepto vai estar nun 80% no cuarto verso. Por lo tanto, mirade vos ao redor, ou mirade no vosso interior, e dicídeme de que vos gustaría falar na nosa regueifa colectiva, na nosa primeira regueifa colectiva, ideas para poder falar. E antes diso, debuxamos un círculo aí ao lado, que vai ser o noso concepto, vale? Antes de que exista unha regueifa con palabras, existe un concepto, unha idea que a regueifa va a desenvolver de forma coherente, vale? Coherente, cohesionada e todas estas cousas, todas estas regras da gramática textual. A compañeira que queda fora, que non quede fora, que hai unha cadeira por aí maravillosa. Ves, é que non deixou a vergonza de dille que deixala, aí fora era a vergonza. Entón, temos un concepto. De que podemos falar hoxe? Falamos da semente, vale? Que ideas temos da semente? Que nos inspira? Por aí? Futuro, o compañero que se chama? Pablo. Crianzas, froito. Vida. Vida dicindo os nomes. Alicia. Teresa. Vale. Aprender, Juan. Aprender, Juan, moi ben. Consciencia lingüística. Consciencia lingüística, María, ben. Feminismo. Iria, con a Siria. Comunidade. Vale. Comunidade, feminismo, consciencia lingüística, futuro, aprender. Vale, xa o temos, máis ou menos, non? Entón agora, imos, se vos parece, podemos poñer a palabra semente no cuarto verso, sí? E imos ver como metemos iso, vale? Todas estas ideas que temos. Entón, poñemos semente. Vale, entón imos cantar coa palabra semente toda a nosa copla e metela, vale? E despois xa vemos como facer. A de tres, acordámonos da melodía? Unha, vale, unha, dúas, tres. Tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroririro, semente. Que pasou aí? Que pasou aí? Que desastre. Sobra unha sílaba, que dixe a compañera que se chama Ana. Ana. Ana, que diu que lle dá a gana. Pois sí, exactamente, sobra unha sílaba, entón quitamos un ro. E por que Ana viu que sobraba unha sílaba? Non estivo contando Ana po seu interior, simplemente que pasa cando cantamos tararirorio, semente. Non cadra moito, non? Tararirorí, semente. Aí está, Ana. Ana, positivo para ti. Algo de sílaba sí. Entón, temos tararirorí, semente, e agora, idesme dicir, imos poñer por aí, palabras que rimen con semente. Acordaivos de que poden ser soantes ou consoantes. Poden rimar soante ou consoante. Xente. Xente, por aquí, espera, que os paso non me tal. Xente, que máis? Un, dos, tres, outra vez. Xente. Fuente. Xente. Fuente en castelán, fonte, non iría. Pero bueno, intelixente. Inteligente, que máis? Consciente, que guai. Potente. Mente.
Presente, sois os cracks. Autente. Que máis? Alguna máis? Doente, corrente. Vale, perfecto, temos suficientes. Mira que rima tamén. Ben. Entón, imos poñer, se vos parece, vou poñer a palabra presente, porque así podemos utilizala ou facer algo coa palabra que tamén creo que dixo Pablo, de futuro. Metemos, sí? Utilizamos, poñemos presente. Vale, poñemos presente aquí. Vale, entón imos cantar con presente, sí? A de 3. Unha. Ai, Dios mío, a tecnoloxía Volta é atrás, malísima. volta atrás. Como volto para atrás? Editar, Sí. editar, Non hai Control o... F. desfacer, desfacer. Aí. Ya está. Había un rollo que lle dabas, pero aquí non aparece. Porque como eliminaste antes a E da barra que desaparece. Bueno, non pasa Despois nada. Non pasa nada. Entón, cantamos con presente e semente e a ver que pasa. A ver si Ana agora está... Non sobra máis. Tamén lle sobra. Segundo lugar. Xa podemos quitar, que somos listos. Vale, quitamos hielo de ella. Vai, ahora cantamos. A de 3. Vale? 1, 2, 3. Tarariroririroriro, tararirori presente, tarariroririroriro, tararirori semente. Perfecta, ¿no? Vale, entón agora que xa temos a rima, xa estamos aseguradas, xa sabemos máis ou menos o que queremos saber sobre o que queremos falar, o noso concepto inicial, imos completar o cuarto verso, vale? En vez de dicir tararirori, imos enchelo de palabras. Entón, alguén que poida, en vez de dicir tararirori semente, que nos poida dar unha idea, por aquí. Está nacendo semente. Como? Está nacendo semente. Está nacendo semente, compañeros, que se chama? Uxía. Uxía. Está nacendo semente, dámola por boa, ¿no? Porque nos cadra dentro do taraniro. Non quero ver que contades as sílabas, Está nacendo semente. Vale, entón cantamos así, ¿sí? Con os rimas, estamos aseguradas, asegurados. Perfecto. Vai, 1, 2, 3. Tarariroririroriro, tararirori presente, tarariroririroriro, está nacendo semente. Vale, entón, aproveitamos para dicir, agora que xa imos introducindo a chapa, non? A regueifa segue a estrutura do dístico resumo, polo tanto, cal sería o seguinte verso máis importante? Dístico é 2 versos, non? E resumo, resume a maior parte da materia prima conceptual de toda a copla, non? Entón, o seguinte verso máis importante é o terceiro, en canto a temática, vale? Ainda que o segundo é tamén moi importante porque é o que contén a rima, só nos importa a palabra que rima, o resto é menos importante. Ainda que agora probablemente, como temos moito tempo, fagamos unha copla, e iso que pasa e acontece normalmente nos obradoiros de regueifa. Ainda que agora fagamos unha copla que ten contido nos seus 4 versos, na realidade, cando estamos actuando, cando estamos improvisando, non é así, vale? É o que vos contaba eu antes. Entón, está nacendo semente, por qué? Imos dicilo en tarariroriroriro, no terceiro verso. Tarariroriroriro. Que decía Pablo, para termos un futuro. Para termos un futuro. Bravo Pablo aí, e bravo Ana. Vale, para termos un futuro. Vai, cantamos así, a de 3. 1, 2, 3. Tarariroriroriro, tararirori presente, para termos un futuro, está nacendo semente. Vale, entón que favorece, e imos introducindo tamén así algúns conceptiños pequenos, dando pequenas chapas, que favorece a introducción da regueifa, a aprendizaxe da regueifa, a aprendizaxe da poesía oral improvisada, destas estructuras,
A regueifa principalmente falábamos antes de que era un diálogo, non? Era un diálogo cunha oposición moi clara entre dentro e fora. Por lo tanto, era basicamente un artificio retórico. Un artificio retórico dun tipo de retórica moi concreto, que é a retórica epilíptica, que se trata de, digamos, influir no presente, vale? É a retórica do presente, da que quere cambiar o espírito dos seres humanos que están escoitando, vale? Non quere que agora, despois de escoitades, por exemplo, vos algo, vaiades a facer unha cousa, senón que vos quededes con X sentimento no vos interior, vale? Eso é o que pretende a retórica epilíptica. Cales son os 5 cánones, digamos, da retórica? Son, primeiro, a inventio, do que falábamos antes, ese concepto, sí? A dispositio, o que estamos executando agora, que é como ordeno o meu discurso, como estructuro, sí? Despois está a elocutio, que é tamén o que como dicimos, sí? Como queremos enunciar as nosas palabras. Despois tamén está a memoria, que é a recuperación de certos elementos que xa coñecemos para introducilos na nosa argumentación. E por último está a actio, todo o que ten que ver coa performance, coa posta en escena da nosa copla que naceu na nosa cabeza ou que está nacendo durante a performance. Estes 5 cánones de retórica non significa que se dean todos un detrás do outro, sino que poden darse de forma de forma conxunta. Vale, pode ser todo a vez, porque estamos improvisando. Realmente esta copla imos facela, ao mellor tardamos 5 segundos en facela. E mentre facemos invento, espírito e elocutio, memoria, acto, bueno, sí, pero de forma moi resumida, digamos. Entón, para termos un futuro está nacendo semente. Que outra cousa favorece a regueifa? Para a xente máis pequena, hai pouco di un obradoiro para nenos e nenas de 3 a 6 anos. Favorece a adquisición da conciencia de campo semántico, campo léxico. Falábamos do mar, non? Entón, un neno pequeniño que se chamaba Martiño e falábame: outro día fun á praia e entonces vin a area e vin un peixiño e vin unha estrela de mar. Nenos moi pequeniños xa empezaban a introducir os campos semánticos. Entón, imos falar non exactamente de campos semánticos, senón imos dicir de ideas que se relacionen con a palabra semente. Que ideas relacionamos a palabra semente de forma obxectiva? Que é unha semente? Grao. É un grao. Que máis? Vida. Xa está, ahora aí. Ahora deixamos o resto da xente. É como o típico neno que se alumbramiento xa, pobrísimo, non. Un positivo, un compañero que se chama Coldo. Coldo. Algo que se relacione con semente. E pensade o grande, pensade en cousas. Eu acórdome, a primeira vez que descubrín a expresión o mar está como un plato é porque nunha destas cousas dixeron, cousas relacionadas co mar, dixeron plato, e eu que poético eres. Non son poéticos, son da Costa da Morte, que non discurso. Entón, grao, vida, que máis? Terra. Vale. Abono, moi ben. Crecemento. Alimento. Xerme. Que máis? Froito. Vale, suficientes, non? Sí, máis ou menos. Despois poderíamos ampliar e ir a distintos niveis, falar de árbore, e despois falar de que nos inspiran as árbores, das cores que nos inspiran as árbores, marrón, verde, que nos inspira o verde, que relacións ten o verde con outros sentimentos do verde na nosa literatura e tradición. Falamos de 1000 cousas que teñen que ver coa poesía, pero isto xa é outro meterse para dentro da terra. Entón, para termos un futuro está nacendo semente, tararirori presente. Entón, alguén que me poida dicir, tendo en conta isto, ou sen ter en conta estas palabras, como que irades, falamos e completamos o segundo verso, que é o seguinte verso máis importante. Tararirori presente, melloramos o presente,
Aí está Alicia, minipunto para ti. Veña positiva aquí. Como a Ana. Melloramos o presente. Vale, entón, ui, sempre como letras, de verdad. Cantamos tal e como o temos, a de 3, 1, 2, 3. Tarariroriroriro, melloramos o presente, para termos un futuro está nacendo semente. Moi ben. Entón, o seguinte segredo das regueifeiras e dos regueifeiros, que sempre falamos nos obradoiros, é que precisamos saber dúas cousas. A primeira, que é que as regueifeiras e os regueifeiros saben cantar para que se lles escoite. Cantar forte, non significa cantar ben. De feito, hai un dito que di que as regueifeiras ou os regueifeiros que cantan ben non son tan bons improvisando. Aí, que sabe? A ver, vostedes que elixir, se queredes cantar ben ou se queredes cantar ben. Ou unha ou outra. Xa. Entón, o seguinte segredo das regueifeiras e dos regueifeiros, moi importante, é que saben escoitar moi ben. Iso para a xente máis pequena é moi importante, porque algunhas veces se despistan ou falan así e tal. É moi importante sabernos escoitar porque é un diálogo, senón, digamos que o noso oponente non é só un oponente, senón que é tamén unha persoa que nos axuda co noso discurso. Se non temos un estímulo, non podemos responder, non podemos facer regueito. Entón, o primeiro verso, que vos parece? É o máis, se o cuarto era máis importante, o primeiro? Non moito, non? Vale. O primeiro é o verso menos importante, tan pouco importante que é onde se concentra a maior parte das nosas fórmulas. Que para vos unha fórmula? Compañera, que chama? Merce. Merce, que é unha fórmula para ti? Como unha especie de rutina, algo... Unha rutina? Unha fórmula matemática, por exemplo. Teresa, que é unha fórmula matemática? Algo que se repite moi abreviado, que se repite continuo. Que se repite. Que máis? Que máis características ten a fórmula? Compañera, que se chama? Lúa. Lúa? Pois un recurso que utilizas cando non sabes que dicir. Exactamente. Algo que utilizas cando non sabes que dicir. Ou seja, algo que nos axuda, algo que xa está construído e que nos metemos. Esa parte, acordadesvos dun dos 5 cánones da retórica que era a memoria. Pois aí é onde utilizamos a memoria. Vale? Moitas fórmulas poden estar relacionadas incluso con bueno, vamos a falar agora delas, pero con refráns, con ditos, non? Da nosa cultura popular, que nos lembramos, porque non nos creamos, mas sí que o recibimos, non? De forma tradicional. Entón, tipos de fórmulas. O primeiro tipo de fórmula máis claro, porque a regueifa é un diálogo, é as fórmulas que teñen que ver co que nos parece o que nos está dicindo a persoa coa que falamos. Por exemplo, eu estou con Lúa e encantoume o que dixo. Entón digo, pois gustoume o que dixeches. Se non me gustou, digo, ai, pois non me gustou nada. Se queremos, o segundo tipo de fórmulas ten que ver coa nosa intención de expresarnos algo. Esta é a máis socorrida da galaxia. Por que? Xa dices ver agora. Porque a fórmula máis utilizada é vouche dicir unha cousa. Entón, ti utilizas no primeiro verso para dicir unha cousa e nos 3 seguintes dixi a cousa, pero no primeiro non te mollas nada. Vale, vouche dicir unha cousa, a ver que te dice. O terceiro grupo de fórmulas ten que ver co emprazamento onde estamos. E aquí onde entran pois os adverbios, os deíticos, bueno, todas estas cousas. E dicimos, podemos dicir, onde estamos agora? Aquí. Aquí, brava! De feito, a única verdade universal, non? Que decían era eu estou aquí agora, non? Pois eso, sí. Despois, onde ti esteas xa non sabemos, pero eu... Exactamente, estamos aquí. Podemos decir, estamos aquí en Lugo, ou esta é a frase máis utilizada tamén da galaxia, que é aquí estamos todas xuntas. Aquí estamos pode ser aquí, ou pode ser en Checoslovaquia, que xa non existe, ou pode ser en Australia. Porque se pode utilizar para todo.
Seguinte grupo de fórmulas, digamos, ou de recursos para encher o noso primeiro verso, esa maravillosa palabra que parece moi cultureta, pero que non ten nada que eu sempre dádolle o aquí, que é a palabra leixaprén, que é como, un rollo medieval, difícil, tal. Non, o leixaprén está formado por dúas palabras, leixa e prén. Leixa de deixar e prén de prender. Imaginámonos un maravilloso debate entre Coldo e máis eu. Estamos debatindo, Coldo dime, vouche dicir unha cousa, claro, vai me dicir unha cousa, non? Di que és moi boa alumna, podías estar calada como fai esa columna. Entón, eu digo, como fai esa columna? Voucho decir eu directo, podías parecerte a ela e estar un pouco máis recto. Entón, ese último cuarto verso, collémolo, deixou no Coldo, como fai esa columna, e eu prendo no meu primeiro verso. Fixemos leixaprén, como Martín Codas, maravilla. Entón, Martín Codas era regueifeiro, claramente, regueifeiro, non se sabe. Entón, que podemos utilizar? Aquí podemos non utilizar unha fórmula, ainda que xa sabemos utilizar, e vamos ter que utilizalas, ou se queredes, imos utilizalas, mais imos completar o primeiro verso con algo que teña máis sentido poético, por exemplo, algo que non sexa unha fórmula. Eu explico vos as fórmulas para despois dicir, non, agora non utilizo fórmulas, porque esta copla podemos poñer un pouco máis chicha, non? Como podemos dicir? Sustituindo tararironiro por palabras. Alguén que non falara antes, La Alicia, vale? Vai? Tararironiro. Entón, melloramos o presente para termos un futuro e están facendo semente. Onde estamos? Como situamos a nosa copla? Esa é a pregunta do noso primeiro verso. Cantamos primeiro con tarariro e imos pensando, sí? Para non estar aí calados, vai. O primeiro verso tarariro e o seguinte xa dicimos as palabras. Unha, por exemplo. Sempre yo do ton, pero está igual. Unha, dúas, tres. Tarariroriroriro, melloramos o presente para termos un futuro, está nacendo semente. Como podemos relacionar isto? Por exemplo, unha pregunta para inspirarvos. Coa educación, do que falaba Santi, ou por aquí tamén, sí? Como podemos relacionar coa educación, coa lingua, que falaba María tamén, non? Coa aprendizaxe, que falaba Juan. Como relacionamos? Isto, tarariroriroriro. Traballamos as palabras. Traballamos as palabras. Moi boa, compañero, que se chama? Fina. Traballamos as palabras, exactamente. Vamos poñer, sí? Damos por boa de fina. Algúnha variante máis que podamos facer? Con un só verso podemos cambiar o sentido de toda a copla. De feito xa veremos. Eu como falaba de consciencia lingüística tamén podía ser traballamos a consciencia, melloramos o presente para termos un futuro, está nacendo semente. Exacto, vale, traballamos a consciencia. Imos cantalas todas, Vale, vou poñer outra cor, a ver se consigo. Aí. Que máis? Algún outro verso, se nos ocorre? Bueno, a que así está ben, Vale, imos cantar coas dúas variantes que temos, agora vamos poñer por aí, a nosa copla. Vale, imos cantar, por lo tanto, dúas veces. Vai, a de tres empezamos con traballamos as palabras de fina, seguimos os segundo, terceiro, cuarto, a segunda vez empezamos con esta coda de cruz, ¿sí? A de tres, unha, dúas, tres. Traballamos as palabras, melloramos o presente, para termos un futuro, está nacendo semente. Traballamos a consciencia, melloramos o presente, para termos un futuro, está nacendo semente. Como facía a Xoana, non?
aplauso para vos vistas, vos a primeira. Vale, entón agora imos pasar a acción xa de vos, non? Vamos a facer regueifo xa non tan axudadas. Entón, cal é a actividade que propomos agora? Normalmente nos obradoiros de improvisación. Unha actividade de formación de regueifa, mas un poquinho guiada, vale? O primeiro que facemos é darlles as palabras rima. E normalmente damosles estas dúas palabras rima. Cando non temos moito tempo, se non facemos outros xogos. Mas isto é o que facemos cando non temos moito tempo, que é darlles estas dúas palabras rima. Entón, a partir desta palabra rima ven o derradeiro segredo das regueifeiras e dos regueifeiros, moi importante, que é que coñecemos o significado das palabras que nos están dicindo e das palabras que nos dicimos. E a partir deso, introducimos toda unha reflexión sobre que é ou que se entende por machismo e feminismo, sobre todo nas persoas adolescentes. Que nos atopamos en moitas ocasións que as persoas adolescentes pensan que o feminismo é a supremacía das mulleres sobre os homes e cousas así, teñen moi inculcado xa o termo feminazi, incluso o termo embrismo, teñen inculcado. Por lo tanto, temos que eliminar todas estes matices erróneos e dar o concepto claramente a través sempre das súas propias palabras. Normalmente, incluso fomentase o diálogo entre unhas e outros, entre uns e outras. Unha compañera dille a outro, no, isto non é así, ou un compañero dille a unha compañera, no, isto non é así, o machismo é isto, e a compañera di, no, pero isto non era así. Entón, tamén, están dialogando aí, non? A medida que fan as coplas. Entón, hoxe imos facer así unha copla como se fósemos persoas dun instituto que estudamos por aí. A posición das palabras sería esta, máis ou menos. Imos xuntarnos en grupos, cantas somos? E xós tamén. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Vale, somos 20, entón imos poñernos en grupos en 5 grupos de 4, pode ser? Vale, por aquí a resulta de un poquinho. Aí está. Vos sodes como nos institutos de ponme con mi amigo, por favor, que me tocemos así un poquinho cerrado. No, da igual. Sí. Tú pa' aquí. Vale, veña. Deixámonos a voz intentando cambiar de dinámicas, porque claro, se pasamos de estamos todas en semicírculos e hai sorte, porque senón todo fila e os de atrás a ver que fan cando empezar a escoitar, non? A cambiar de dinámica é complicado. Normalmente o que máis funciona é cando falamos do de escoitar e todo iso, pois dicimos, pois agora escoitamos que, ou falamos, empezamos a falar entendedes? Entón, algún quedasme en plan guau, tío, que pensei que estaba tolo, que non escoitaba de repente, non? E entón xa calamos, pero é super complicado romper estas dinámicas incluso cando sodes adultos, porque empezades a falar co vosso grupo. Entón, vamos cantar con tararino cando haxa palabra, dicimos a palabra, e cando non hai palabra dicimos tararino, vale? Ahora imos practicando e despois facemos a nosa copla. A de 3 cantamos 1, 2, 3. Tarariro, riro, riro, tarariro, riro, machismo, tarariro, riro, riro, tarariro, feminismo. Casi interesa, tranquilo. Entón, imos facer unha sinxelísima copla para nós, persoas maiores, tranquilas, educadísimas nestas cousas. Unha copla que teña machismo e feminismo. Xa vos damos as rimas, non? Entón agora sinxelísimos, temos o máis difícil que hai. Acordaivos sempre, comezar polo final, sí? Para saber que queremos dicir. E o resto, pois nada, acción. Veña, a escribir. 1, 2, 3 e 4 e a escribir. Bueno, entre nada chamamos para. Unha copla por cada grupo, así que é facilísimo.
Estes son solucións. Eu estaba pensando colle foi non sei Exacto. Parir unha o reivindicarse. Sí. Claro, que se tarariro claro. o reivindica, o mellor se lle decimos a ela. Sí, ten 8 que Son procedentes. Vale, como Pero non me pode evitar, me sae a decir, ella reivindica. Bueno, é igual. Bueno, despois se cambia Sí. Ten efectivamente que vamos ampliando campo. Sustituimos loita polo feminismo. Además pode ser. Moi ben. Aquí podes preguntarvos quen o reivindica, se isto Ten que ser algo que te como consecuencia isto, non? se isto é un imperativo ou se non o é. Ok, non, temos por aí. Si ora sería o terceiro. Algo que tiña sentido para Claro, temos unha piches, non? Non nos acopa, pensad en iso. Que hai, que non nos gusta, por que temos. Por que? Preguntanos por que, preguntalle por que. O cuarto verso é moi interesante. Por que queremos defender o feminismo? E aí facemos o Bueno, que non sei. A mí me gustaría, pasa que non teño ni idea casi encima, ¿no? Pero de que reivindico o feminismo expresando que como muller estamos, pero bueno, non sei, a ver. O que lle pasa a moitas regueifeiras e regueifeiros é o que lles pasa ao grupo de Pablo. A min pásame, a todas nos pasa cando improvisamos. Que en moitísimas ocasións nos falta unha soa sílaba. Dices, bueno, por unha sílaba non pasa nada. Que pasa con regueifeiros e regueifeiros? Que sempre temos que dicir tarariro, riro, riro. Sempre, sempre. Por lo tanto, temos unha chea de recursos para completar unha soa sílaba. Imos aprender rapidamente para que o Pablo pode dicir o feminismo sen ter tristeza, nen pena, nin nada. Entón, temos... A ver, outra vez atrás. Entón, temos pois, temos xa, temos todos os pronomes eu, ti, nos, vos, temos os pronomes de solidariedade, che, me, é o máis utilizado do sistema solar en Galiza é a intersección. Son persoas que nos doe todo o mundo. Entón, pois aí tedes o abanico que queirades, elixide unha e xa está. Ou tamén unha é a conjunción, tamén podemos ter palabras. Cualquier preposición, cualquier... Ala, listo, como é por aí? Xa acaba, eso de acá. Contra a fatalidade. Contra a fatalidade. Mai a fatalidade. Tal cual. Non queremos ser Moi ben. contra a fatalidade. A ver. Ahora xa tendes guai. Bueno, pues así, eso bueno. A mí sabe algo así como... A tua copa, perdón. Imperativas todo. Bueno, ahora repartiré os que nos quedan. Entón, imos cantar por orde, por así, empezando por aquí. Vanme matar, os compañeros. Empezamos por aquí, vale? Cantámosla, acordaivos de que... Acordaivos, os dous máis importantes preceptos regueifeiros son saber cantar forte para que nos escoite e sabernos escoitar. Así que agora imos facer os dous preceptos á vez. Imos empezar co equipo de Fran, Fina, Iria e Nike. Vai. Nike como Nike de Atenea Nike. Guau. Vendei. Que guai. Guau, que bonito. Bueno, a ver. Unha, dúas, tres. Arredemo, compañeira,
non t'has fartado machismo, contra a fatalidade loita polo feminismo. Bravo, aí. Seguinte grupo de 3. 1, 2, 3. Non me mires nunca o móvil, estou farta do machismo. Se queres cambiar o mundo, reivindica o feminismo. Bravas aí. Seguinte grupo. Moi ben, moi ben. A de 3. 1, 2, 3. Pois en cada xeración acabemos con machismo, contra a violencia de xénero, defender o feminismo. Bravos, bravos aí, ben, moi ben. Fixeron unha sílaba, parecía que non ligaba moito, pero sí, é perfecto. Por que? Fixeron unha estrúxula ao final, e se sabedes que as estrúxulas, cando están en posición final de versos, estamos unha sílaba, así que perfecta de sílabas. Ninguna pega. Vai, seguinte grupo. A de 3. 1, 2, 3. Hai que andar o camiño, eliminar o machismo, educando en igualdade, pulando o feminismo. Vale, pasa que parece que había... Entón, poñemos o círculo e miráis, sí, e miráis só por un papel, vale? Esa é creo que é a clave. Hai que ter en conta tamén que hai dous regueifando que non parten do galego, entón tamén dificulta, Sí, verdad? Que calidades. Vai, temos visión esa Vale, sacamos así como... A de 3, vai, vemos todas, ¿sí? 1, 2, 3. Hai que andar o camiño, eliminar o machismo, educando en igualdade e pulando o feminismo. Vai, seguinte grupo de rodeiros. 1, 2, 3. Estamos todas moi fartas de acurarnos o machismo. Tenemos o camiño claro, reforzar o feminismo. Un aplauso para todas. O segredo, regueifeiros, xa para rematar este obradoiro, é que todos estes segredos regueifeiros en realidade non son segredos, podedes contarllos a quen queirades, agora xa sodes donas e donos ou un pouquiño máis donas e donos das palabras que dicides, das palabras que dicimos, das palabras que compartimos, das palabras que improvisamos e, polo tanto, máis donas e donos de nos mesmas, nos mesmos e o noso propio mundo. Vale? Así que agora a improvisar, a regueifar e a cantar e a dicir os segredos da regueifa a todas as persoas que queiran escoitar. Moitas gracias. E entón, despois desa melodía temos un retrouso. Un retrouso no cal rompemos a rutina desa melodía e movémonos un pouco máis sen pensar tanto nas palabras. Iso é super bon, porque se estivésemos todo o rato con persoas de 3 anos facendo rutina, non sei que, a atención para que manteñan unha hora. Claro. Entón aí que facemos? Cando cantamos o retrouso, era ai la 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 ai la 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 la. Introducimos o concepto de ritmo a través do ritmo do noso propio corpo. As nenas e os nenos xa dun ano aplauden o ritmo das cancións. Con 3, ainda máis. Que facemos? Agora, que experimento eu, por exemplo, que camiñen, fan unha rodiña, agárrense uns aos outros, así. Estás ti dentro como formadora, porque tens que formar parte deles, non pode ser unha persoa de fora, senón vanse cortar. Entón camiñas facendo unha rodiña e cantamos ai la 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 ai la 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 la, van camiñando e cando acaba concepto de silencio, de parada. Como facemos? Rompemos a roda cando digamos ai la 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 e rompemos, e cando se rompa a roda, por exemplo, facemos un xesto distinto, non quedamos paradas, relacionamos o xesto distinto co silencio, co fin da nosa canción. Despois, como introducimos as palabras?
empezamos con xestos que simbolicen esas palabras, porque non podemos escribir, pois non sabemos ler nin escribir. Entón, que máis a que poña M-A-R? Entón, como poñemos M-A-R? Como poñemos, por exemplo, fixeron as nenas outro día unha copla con luar, pois luar era así, por exemplo. E todas as persoas de entre 3 e 6 anos fixeron así. Que é moi positivo tamén a mestura de idades. As nenas maiores, cando un neno ou unha nena pequeniño se equivocaba, estaba ao lado, a nena, non, é así. Ou incluso, dun ano para outro, despaciño, porque eles queren explicar e atragantan, non? Así, engarran, digamos. Entón, super bon, super positivo a mestura de idades, non? Que se vayan axudando uns outros, porque esa é a vida, esa é a realidade. Temos persoas que non falan tanto, persoas que falan máis galego, persoas que teñen unha formación distinta. É moi bon a mestura de grupos e que haxa diversidade aí, non? Sempre é bon, sempre é boa a diversidade. E como sempre, menuda chapa me tico. Alguna intervención máis? Estás estendendo, así de maneira notable, o tema da introducción da regueifa no ensino? Eu creo que sí. E isto por qué? Porque, bueno, hai pouco, hai 2-3 anos, máis ou menos, dos profesores de ensino secundario, un de música e outro de lingua galega, Manolo Masera de música e Sexo Sende de lingua galega. Sexo é pai da semente, non? É pai de Estrela, esa nena que sale aí. Están fomentando a través dun proxecto pedagógico educativo e tamén un movimento social a improvisación nas aulas. Xa hai, creo que son 2 centros con materia de regueifa e improvisación oral en verso como materia optativa deses centros. Sí, hai un currículum xa, saliu tamén en canto a bibliografía, porque é moi importante, non temos case, ou non tiñamos, ata hai 2 anos, non tiñamos apenas bibliografía que non fose etnografía sobre a regueifa, que ben, está ben que nos describas o que aconteceu antes, mas queremos que nos interpretes, non? Eso é o que non existía tanto. En 2016 saiu a primeira obra, a primeira historia de improvisación oral galega, que vos convido a anotar o seu título, chamase Repente Galego, de Ramón Piñeiro Almuíña. É Ramón Piñeiro, pero é con NH, non é con ñ. É outro Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro Almuíña, e Almuíña tamén con NH, vale? Despois, o libro este que fixen sobre a Juan Bergantiños, un mestrado, un traballo de fin de mestrado sobre unha análise do discurso da primeira materia desta materia de regueifa, de improvisación oral, e distintos estudos que nos axudaron a visibilizar realmente. Non é só estudar, porque o eido académico xa sabedes como é. Podemos estudar un montón na universidade aquí, e cando chega aquí, a que chega aquí, o guai e o lindo, non? É que está chegando aquí. E non exactamente a través disso, sino a través de un pouco máis de divulgación destes obradoiros que xa se levan facendo moito tempo, desde Vigo, desde unha asociación que se chama Oral, que foi, precisamente foi onde aprendí eu a improvisar, no instituto. Estamos fora de hora, intervencións as últimas, 2 palabras, algunha persoa máis? Moi breves, por favor. Coldo. Iria Coldo. ¿Cuál es el escenario de la regueifa? ¿En dónde actuáis en público? Eso es una idea. ¿Y hay campeonato de regueifa de todo Galicia? Falamos disso. Sí, claro. O vasco probablemente fale isto en virtude dos personajes. Claro, sí, bueno, soy de las Icastolas. Nosotros sí tenemos un programa con el currículum, y en todas las Icastolas pues se hace lo que vosotros hacéis con la regueifa. En todo, bueno, normalmente en quinto o sexto de primaria tenemos un programa, pues más o menos por decirlo esto. Y me interesaba, bueno, pues cuál es el escenario, ¿no? Cenas o fiestas, y si hay campeonato, bueno, pues porque allí yo creo que para el recholarismo el campeonato ha sido clave. Sí, de feito, eu flipei porque estive este ano. Sí, e foi impresionante, 16.000 persoas escoitando poesía en silencio, imaginemos. Ya, Galicia, ¿no? Aí, igual que Galicia. ¿No?
Entón, cal é o escenario, por exemplo, o certame de regueifas, o que recibín eu, nos obradoiros había en Vigo obradoiros e despois había un certame escolar de regueifa nos que as persoas que o facíamos un pouco mellor ou que nos seleccionaban un poquinho, subíamos o escenario e nos víamos os compañeros e compañeiras abaixo e nos animaban, era así como partido de fútbol, algo así, habíamos xogos, hai encontros, fixemos hai pouco o encontro do Brindo, que impulsou tamén a Asociación Oral e o proxecto de Secho en Manolo Maceda. Hai así algún encontro e hai actuacións de regueifa. Despois, que outra cousa? Personalmente eu estou intentando levar a improvisación a outras músicas, outras estructuras e modelos, facer canción improvisada. De feito, hai pouco estivemos nun festival de poesía, no cal chamabanlle regueifa e era gracioso que chamasen regueifa porque era cancións improvisadas a través de libros que facíamos así, ao azar, leíamos 4 versos e sobre eses 4 versos improvisaba unha estrofa dunha canción acompañada por guitarra eléctrica. Entón, hai innovación agora, estamos empezando a innovar, e tamén hai encontro, estamos empezando a encontrarnos. Esa é a clave do asunto. E o programa en regueifa, non? Desculpa, exacto. Que tamén hai algo parecido, non? É un certame, digo, entre varias escolas. E promovido por Política Lingüística, porque está no portal da Lingua de Política Lingüística, un certame para que os escolares de todos os centros públicos da Galiza fagan un vídeo, xerido a través das equipas de normalización lingüística, fagan un vídeo e ese vídeo vai a un certame a nivel de toda Galiza. Iso está agora aberto, o prazo, vamos. As equipas de normalización estamos traballando nisso. Eso, de feito, se queredes, que eso ainda non o dixen, é verdade, que estaba aí tan... hai un certame, aparte do que se fai en Vigo, na zona da provincia da Coruña, estamos dando obradoiros por 4 concellos, Ames, Teo, Compostela, Bertamira, o sea, Bertamira pertence a Ames. Bueno, son 4 concellos, non me acordo, son do redor, non, de Compostela. Entón facemos, a final, como unha especie de certame tamén escolar, no Auditorio de Galicia en Compostela, 1000 escolares facendo. E aí é onde se entregan os premios do certame en Regueifate, ao que vos animamos a participar tamén, de regueifas en vídeo, máximo 3 minutos, mínimo 2 persoas, podedes memorizar as vosas regueifas e teñeras en vídeo. Sabes que tampouco hai que improvisar así de primeiro momento. Hai 2 categorías, a escolar e a xeral, nos entraríamos na xeral, que escolares xa... bueno, seguimos sendo. É así, é iso, basicamente. Vos tamén, na escolar. Claro, como escolares, pois os escolares. Eu tamén, Lidia. Representando a vosa universidade, centro educativo. Escola de idiomas, Aí está, sí, escola de idiomas, sí. Iria. A miña pregunta, perdón. Estaba ainda pensando noutro. Que se tes unha página web profesional na que se poida seguir un pouco o percorrido por se queremos recomendar os teus obradoiros a outras persoas. O único que teño agora é o Facebook, o sea, a página de Facebook, que non a utilizo moito, mas buscades Alba María en Facebook e podedes ver, bueno, está desactualizada, está un pouco desactualizada, pero subirei cousas para que vos enteredes. E se non, podedes agregarme ao meu Facebook persoal que total estou poñendo todo o rato cousas de regueifa, o sea, non hai moita diferenza, así que poñedes Alba María en Facebook e aparezo eu e agregadesme relax. Creo que non... en YouTube creo que hai grabado un obradoiro, para a Fina me preguntaba. Non é este obradoiro, claro, a medida, eu tiña moi pouca experiencia daquela, pero hai 3 anos, nun centro educativo, non me acordo como estaba ese obradoiro de técnica, mas pode servirvos, se queredes pasar. Non sabía o que sei agora, non fixeron o libro, non fixeron investigación, nin nada, mas se queredes... Este está sendo grabado, así que despois o queres. Pois genial. Sí, xa se pode. Subímolo por aí, subídeo onde cuidades, e así todo o mundo pode... Imos pechando logo, imos dar a despedida, pero antes
Moitas grazas, compañeira. Foi un placer coñecerte. Viva sempre a regueifa e volveremos a verte. Ai, pois si che temos sorte para que a nosa semente medre sempre alta e forte. Moitas grazas. Aprendi moito con vostede. Na Galiza que de algún modo recuperou o discurso galeguista que situaba a nosa lingua dentro dun ámbito internacional, non? Dentro do que chamamos a lusofonía. Entón, bon, pois simplemente agradecer que vinese solidariamente a ensinarnos e sen máis, pois xa te deixo. Obrigada eu por me terdes convidado e por contardes comigo. Entón, antes, previamente a eu vir, estive falando un poquinho con María sobre que público me ia encontrar, tamén con Eduardo, que foi o que máis ou menos fixo de ponte, non? Entre nós. Entón, como dixo Santi, eu veño en representación da Asociación Galega da Lingua, da AGAL, que penso que onte tamén se deu algo de debate sobre o que era o recreacionismo, non? Entón, a AGAL construiu aquí este obradoiro, non? Que se chama OPS, que a min eu sempre gosto de brincar un pouco co nome do OPS, porque non sei se vedes o Simpson. Vedes o Simpson? Sí. Sempre hai como unha situación que se repite bastante, onde Homer non ten algo moi obvio, o que pasa que el non se dá conta nese momento de que algo é tan obvio, e di, ops, non? Esa é a reacción que espero criar hoxe en vos. Realmente as siglas son o portugués simples. Por que creamos isto? Porque eu penso que vos sodes daqui da Galiza, non? Na maioría, algúns sí, outros non, pero na maioría sodes. Supoño que pasades todos máis ou menos polo ensino público, non? Fixestes a ESO o bacharelato e ao final tampouco ninguén vos contou que o que vos falabades, se falades galego, servía máis para alén das 4 provincias, ou tivestes esa sorte. A que sí, entón ti fostes unha afortunada. Eu lembrome de no instituto, pois había a típica unidade didáctica onde explicaban o galego e o portugués. Había como exemplo un texto de Neira Vilas de Memorias dun neno labrego, onde dunha parte estaba en galego tal como tiña escrito el, e de outra parte estaba en portugués. Entón, lembrome de estar lendo e dicir, pois eu debo de ser anormal, porque entendo moitísimo máis a parte que está escrita en portugués que non a parte que está escrita en galego, que era suposto que eu tiña que entender, non? Hoxe sei que é pola diacronía e pola selección léxica, evidentemente, a parte que estaba escrita en portugués actual, e tiña palabras que para mí eran moito máis fáciles que non as de Neira Vilas do seu tempo, non? Pero era un pouco como unha unidade de confronto, non? Non estaba pensada como unha unidade de temos o galego e que recursos nos pode dar no estranxeiro, non? Era máis como, que cousas hai de diferente entre galego e portugués? Entón, a GAL viu un pouco este hándicap e decidiu crear este obradoiro e imos normalmente 3-4 persoas espalladas por toda a Galiza aos institutos, estamos con rapaces, normalmente 100 rapaces, raparigas en un auditorio como este, e durante 100 minutos pois facemos esta actividade. Entón, como son 100 minutos e non dispone de 100 minutos, vou vos mostrar algúns anacos da actividade, quero tamén un pouco que vexades ou que fagades ese exercicio de empatía de se vos fosedes adolescentes, como sería a vosa reacción, non? Porque despois é o que vos podo tamén contar como eles reaccionan. Porque cando eu chego ao instituto é a primeira vez en todo o sistema escolar, en todos os anos de escolaridade, que eles chegan a escoitar portugués. Nunca antes ninguén lles falou en portugués, nin nada disso. Entón, as reaccións costuman ser bastante dispares, non? Ben, entón, sempre lles digo, non? Que para que este sexa un obradoiro de portugués non ten tampouco moito sentido que eu continue a falar así.
E então, a partir deste momento, começo a falar assim, e quem tiver alguma dúvida, mas sei que poucas, porque muitos de vocês são estudantes de português, ou foram, não é? É só fazerem assim, e posso ir mais devagar, ou repetir, qualquer coisa, está bem? Bem, então, o primeiro, né, é aproximar-se ao planeta, já não digo país ou países que falam em português, e indagar qual é a nossa vantagem como galegos e galegas, né? Então, teríamos aqui uma raiz, que é a raiz luso, que significa... O que significa? Português, não é? E depois fonia, que tem a ver com foniatra, fonologia, fonética, voz, não é? Então, é um conjunto de pessoas que falam português. Bem, teríamos aqui este mapa, imagino que já viram também na Wikipédia, aparecem várias cores. Isto vai mudando aí de séculos. Primeiro nós estamos em azul, e depois isto para e estamos em azul e amarelo. Então isto, o que pode significar? Separação do galego e do português. Existem quê? A coexistência com o castelhano. Mas existem duas línguas no mesmo território, mas são as duas línguas romances mais faladas no mundo. O galego-português e o espanhol. Isto é o único no mundo, não acontece em mais lugares, só aqui. Bem, depois temos os territórios dominados pelos portugueses no século XVI. No século XVI, a nossa língua, não é? O galego-português, era uma língua comercial, nestes pontos que tem aqui lilás, para estabelecer contatos de comércio, não é? E isto teve uma consequência. Há, no mínimo, umas 15, 10 palavras que são universais, que não tiveram tradução, e andam por aí nas línguas todas, tipo zebra, comando, mosquito, estão em todas as línguas e são palavras que nós temos. Zebra, não sei se sabem como é que nasceu a palavra zebra, mas conhecem o sebreiro. No sebreiro existiam uns animais que se chamavam zebros, que eram também como cavalos, mas era metade preta, metade branca. Então, os marinheiros portugueses galegos chegaram para a África do Sul, viram animais muito similares, disseram zebras, não é, mas vamos chamar de zebras. Então, teve como consequência isto aqui, que é a nossa língua oficial em quantos países? 8, não é? Temos Portugal, Cabo Verde, Guiné-Bissau, São Tomé e Príncipe, Angola, Brasil, Moçambique, Timor-Leste. Bem, a partir daqui, o obradoiro, não é? Seria pivotado em coisas mais de geografia. Mas isso vou deixar de parte, imagino sabem, não é? Vamos falar das vantagens. Então, uma das coisas que eu tinha para falar era da vantagem competitiva, que não sei se sabem o que é isso. Sabem? Imaginem que eu sou a proprietária de uma equipa de basquete e tenho aqui estes dois jogadores e vamos jogar contra, não sei, qual é a equipa de cá? O Breogán. Vamos jogar contra o Breogán. E eu quero mesmo que esmaguem o Breogán. E tenho este alto e o mais pequeno, não é? Então, qual destes dois tem mais habilidade física para chegar ao sexto? O alto, não é? E eu sei que no Breogán há depois um jogador que corre muito e preciso de alguém para marcar e que seja ágil. Qual será dos dois mais ágil? Pequeno, não é? Então, seria um bocado estúpido, não é? Colocarmos ao grande a ir atrás das pessoas, não é? E ao pequeno a ir pelo sexto. Então, cada pessoa tem um talento inato para uma coisa. Isso é a vantagem competitiva, não é? Um galego vai demorar muito mais tempo a aprender turco, não é? Do que a aprender português. Seríamos então como o alto com o sexto. Então, com a língua galega, já estão a ver aí a chave, não é? É a chave com que abre a porta ao mundo que está em português. Percebem então, não é? O que é a vantagem competitiva. Bem, então a partir daí, o nosso obradoiro, não é? Seria para continuar com coisas de mapas do mundo e coisas assim.
mas como eu já sei que vocês são adultos, decidi não fazer esta parte e fazer um quiz com vocês. Tem telemóvel aí? Então, por exemplo, podem fazer grupos de equipas de 4 e só chega, é suficiente um telemóvel por equipa. Claro. María, tú no puedes hablar. Então, vamos ter que entrar nesta página aqui. Esta aqui. Podes ver? Conhecem isto? Então, entram aí e depois já digo. Mas primeiro entrar. Se alguém não tiver, eu empresto o meu. Não sei, chega aqui. Vale. Eu fiquei, eu tinha bateria. Eu ficando do escrito, ficando do... Escolhemos um nome para o telemóvel com bateria, sim? Maria, está? Eu tinha bateria bastante. As rápidas. As rápidas, claro. Foram as primeiras, as rápidas. Como vão por aí? Bem? E já escolheram o nome? Non, Carmen, non hai que descargar nada. Só entrar directamente. María, para escribir tamén na cabeza. É como... Non sei, normalmente unha pregunta salen as... como por figuriñas, sabes, as respostas. Pois en vez de A, B, C, D, un triángulo, un cuadrado, e puxen as preguntas. Hasta ya tener... Sí, non hai moito que interpretar. Eu que lo E Ana igual. Ana e Ana e Ana non. Dormimos unha hora e de repente as 4 meses, as 5 meses, se veño sin estrés. Bueno, eran 5 meses. Tipo, tomai que se roncaran do manual e tuve un nacho. Sin problema. Eu era por meses que te Aquí non hai wifi. Non hai wifi, sí. Hai wifi, non sei, pois eu non Hai wifi? Non. Tem uns 20, 30 segundos para falarem entre si. Colocar no pero non gosto. A ver, a bandera... Porque ten unha delegación de zapatillas. Igual é. Eu tiña unhas deses. Tiña unha bandeira. Estou un pouco perdida porque... Maioritariamente acertaram, não é? Vale, Chamam-se havaianos, mas por uma coisa de sedução no Brasil. Mas sabem que o chinelo tem origem japonês. São chinelos japoneses. Então, regueifa está... Vocês são vocês on fire. Bueno, estamos Isto já vocês são notáveis. Assim não tem piada isto.
Temos aí esa diferenza de Esta non sabe. Esta non sabe. Non sei cal é. Onde foron Portugal. Aquí vai por tempo. Portugal, vocês tiveram estes brinquedos? Não. Estes brinquedos foram sempre feitos em Portugal. Pode ser um rapaz chinês que tem esse brinquedo feito em Portugal. Igual ali foi no supermercado. Portugal foi o segundo país da Europa sem pena de morte. Aquí, ahí tenemos no sei, ahora xa más tarde que en España. En España fue no 30 pico. España fue no 30 pico, yo creo que fue más tarde. Hombre, eso debe ser que no sé dónde... Sí, es verdad. Foi quando o sufragismo na Europa e esta mulher que estava aqui na fotografia é a Carolina Beatriz Anjo, a primeira mulher em votar em Portugal. Era médica e ginecologista. Então, havia um subterfúgio na lei, que era o cabeça de família pode votar. E então ele era viúva e disse, mas a lei diz isto. E num momento de distração, um funcionário da urna disse, um burro voado. Meteu o teu papel e votou. Então aí já ficou feito. As rápidas foram rápidas. Eu também. Porque leva para isso.
Cachaça. Conhecem Kuduro? É uma dança de rua. Igual no meu Grande parte da música moderna que hoje se ouve em Portugal é sempre de Angola. Conhecem os Buracas São Sistema? Buracas São Sistema fazem... Esto estamos avanzando. Claro, que puede ser. Claro, lo que se conocerá. Pero bueno. Não, cadê? Voy a Portugal, Luanda, de praia, Normal que isto non é Perseguimos desde... Como ha sido la São Paulo, ¿sabes? Chorra, pues universitario. Mas porquê? Não devia ser em Portugal? Por que será? Que é a cidade com o maior número de falantes de língua portuguesa. A lusofonia ainda não tem como centro Portugal. Estamos baixando. Quero ser um teléfono mais velho. Não dá. Esta não puder. Pero que más que suena. Que nunca te para ti que Marcelo.
Esta sabe, non me acordo. É que dei un clase, pero por eso digo que se me... Pero non se pode ir. Primero por los ordenadores non deixan Sabem que no Porto come-se muito a francesinha fora de horas, não é? Em Lisboa é muito a ketchup fora de horas. Não sabia esta, Bueno, que máis dá? Eso non fico dalle, porque non sabe que nos sabemos fixo. Oh, era bon. Esta era moi asada. A gente sabe, não é? No, é a primeira vez que eu ai, que bacana, só daqui que veio para Enfim, não era tão inglês como as pessoas pensavam. A Catarina foi casar para a Inglaterra e normalmente nas equipas de futebol são conhecidas Cando temos duas opcións empregadas. tipos os jogadores como os pais. E última. Claro, eso era bueno. Pero imagino que podría quedar a xogar. Oh, quedamos atrás. Que le busca? Mira, aquí Son pon los vocês. terceiros. Ya.
ganharam, parabéns. Então, isto também para demonstrar, não é? De facto, se eu fizesse isto aqui, mas num contexto de, sei lá, uma turma em Valladolid, não teria muito sentido, ou tem, não é? Vocês conseguiram responder isto em base também a umas coisas a priori culturais, mas também por uma facilidade linguística, não é? A vantagem competitiva de que vos falava no início está aqui bem comprovada já, não é? Bem, então, vimos que isto era fácil para vocês. Fácil. E vamos agora já com as coisas da norma, não é? Que é para isso que nós vimos. Então, esta seria a segunda parte do ateliê. E sempre pergunto aos rapazes e raparigas se alguma vez tiveram um texto em português nas mãos. Vocês tiveram? Sim. Toda a gente sim. Texto não tem por que ser livro, pode ser os ingredientes dos cereais, a emenda de um restaurante, mais ou menos todas as pessoas na Galiza tiveram contato com português escrito. Bem, então uma coisa é como é que nós escrevemos e outra coisa é como é que nós vamos pronunciar, tá? A escrita é o invólucro de uma língua. Quer dizer, nós sabemos que um bombom é Ferrero Rocher, porque tem um invólucro aquele dourado, não é? Nós sabemos que português é português porque tem Cs de Sevilha. É fácil ver a olho nu. Mas isso é uma coisa e como nós vamos pronunciar é outra. Então, não sei se sabem que vocês podem ler à galega textos que estão em português. Porquê? Porque as línguas são isso, invólucros de coisas. Nós podemos ler de diferentes formas. Por exemplo, este é o símbolo de quê? Renault. Renault. E porquê que ele é Renault e não Renault? Porquê? Porque no francês, esses símbolos aí têm um valor. E vocês sabem que isso funciona assim no francês. Está? Este quem é? É um corredor de Fórmula 1. Alguém sabe de Fórmula 1? Exato. E por que lemos Barrichello? E não Barrichello? Porque ele é brasileiro, mas a família dele é italiana. Então sabemos que no italiano funciona assim. E agora é a prova definitiva, esmagadora, de que cada língua é um código. Como é que lemos isto? Colgate? Colgate. Mas no mundo inteiro é dito Colgate. Está bem? Então, uma coisa é como as pessoas escrevem e outra coisa é como as pessoas interpretam. Isto não só acontece entre diferentes línguas, também dentro de uma mesma língua pode acontecer. Isto aqui, como é que se lê? Eu lo chamei. E se é ele, como é que vai pronunciar? Eu lo chamei. Mas não deixa de ser espanhol, ou é outra coisa? Continua a ser espanhol, não é? Bem, então, estamos a pivotar entre Espanha e a Argentina. Mas agora vamos ver dentro da Espanha. Como é que se lê isto? Mucho. São eles? O S do final já não dissemos, o CH pronunciamos de outra maneira. Bem, então, dentro do português acontece também. Esta palavra, não é? Não é igual se são eles a dizer ou que se são eles. Por exemplo, estes pronunciariam futebol e estes diriam futebol. Bem, isto sabem, não é? NH e LH. A que correspondem? Então, este, como é que se chama? Mourinho. E este? Carvalho. Bem, então sabem que se ouvirem alguma vez isso de Paulo Coelho, já não dá, não é? Notem-se, também se repararem, existe um contínuo nas outras línguas, a diferença do espanhol,
em como isto é pronunciado. Por exemplo, este é o nome próprio dele. José, não é? TJ. O nome do ator, que é em inglês? Johnny. E a marca? Jorge. Então temos catalão, italiano, inglês, não é? E mais ou menos todos escreveram e pronunciaram assim. Bem, então nós temos estas palavras em português, que são jogar, jeito, gelado, geral, mas se estivermos a pensar na língua oficial, como seriam escritas? Com X, não é? E como poderíamos ler isto numa língua oficial? Ótimo. Sem cedilha. Também sabem que não é só coisa do português, não é? Tem no catalão, no turco, no francês. Uma palavra que é igual, escrita para nós do que para os catalães. Força. Então podem fazer este exercício mental, não é? Eu, por exemplo, só de lugar de sossego, então eu digo preguiça, passo, praça, porque é assim que se diz de onde eu sou. Mas vocês poderiam ler de outra maneira, como? Preguiça, passo, praça. Depois o português tem graficamente 2 S's. Graficamente, depois na fonética, mais, não é? Mas podemos fazer de maneira simples. O cão, na boca, o que tem? Osso. E esta flor? É? Uma rosa. Bem, o de cima seria o surdo. O de baixo, sabem que quando tem vogal e vogal de um lado e para o outro é sonoro, não é? Rosa. E se viram muitos textos em português, sabem também, não é? Que há muito N no final. Quando as palavras, por exemplo, são iguais na Galiza e em Portugal, e na Galiza acabam em N, é comum, não é? Terem ou esta solução ou um ditongo nasal. Então, por exemplo, nesta rua não há ninguém. Então, vamos escrever acabado em M, na norma internacional, mas sabem que esse M não é um M como de currículo, ok? Não se pronuncia M. N. Ninguém. Isso, depois temos estas letras, que são letras que eu adoro, têm como um penteado, não é? Então são A, em, ONs. Chamam-se vogais nasais, porque para pronunciar temos também que utilizar o nariz, não é? Então, ao princípio, não é? Eu estava a brincar com aquilo da vantagem competitiva e que cada pessoa é feita para uma coisa. Eu tenho este órgão grande, então sou feita para falar português. Há em ONs, não é? Estas raparigas aqui estão no concerto, portanto são fãs. Ok? Então não vamos ler Fá, vamos ler Fã. Esta é a filhinha, portanto outra. Mãe. Eles ganharam, portanto são campeões. Então podemos ler Mai, Fã, campeões. E este aqui é o ditongo por excelência, não é? Também quando as pessoas fingem que sabem falar italiano, acabam as coisas em I. Ou não? As pessoas quando fingem que sabem falar português, acabam as coisas em I ou não. Não, coisas assim. Então este aqui é o A1, e ainda que nós estivermos a ver A, O, não é? Não é assim como se pronuncia, não é? Reparem em que isto aqui está aí e tem uma utilidade, não é? Se nós estivermos a pensar em palavras do espanhol, tipo, sei lá, mono e monho, não é? Só tem de diferente isto mesmo, não é? Mas são duas palavras que são diferentes. Então este é um avião. Esta, mão. E esta, cão. E isto também sabem, não é? Quantas pessoas não foram já parasisadas ou não foram já maltratadas por professores e professoras de galego com aquilo de abertas e fechadas. E não estragou a vossa infância já. Então, tem aqui o E fechado e o fechado. O português tem uma maneira gráfica, não é? Para assinalar a luz. Este homem bebeu muito. Portanto,
O órgão que digere os alimentos, estômago. Bem, então temos como nós aprendemos na escola, não é? Médica é com E aberto, português é com E fechado, pé é com E aberto, P é com E fechado, não é? E uma revisãozinha aqui. Então, esta cidade, qual será? São Paulo? São Paulo. Então, já vimos antes, não é? Já não vamos pronunciar nunca mais São. São. E temos, levava um pão na mão. Se eu quisesse ler isso em galego, como seria? Levava um pão na mão. Os anciãos vão a Aragão no verão. Os anciãos vão no verão. As canções estão a soar na televisão. As canções estão a soar na televisão. Bem, se esse é São Paulo, este é Rio. O Rio. O Rio de Janeiro. Ah, tinha medo de ouvir Janeiro. Já sabem que Janeiro não é coisa nenhuma. Sabem porque que se chama assim a cidade? Havia um explorador português, não é? Tinha muita vontade de montar uma cidade. Chegou a um terreno, havia um rio, era o mês de janeiro. Se tivesse chegado um mês depois, é assim, é histórico, é contrastado. Se tivesse chegado um mês depois, seria Rio do quê? Não é? Então não faz sentido, não é? Chamar Rio de Janeiro, porque o mês em espanhol não é bem assim. Então, Rio de Janeiro. Os jardins já estão gerados no jardim. Como seria isto, então, se nós tivéssemos que ler a galega? Ótimo. Bem, então, estas seriam 3 orações, não é? No galego oficial, na FAC. Ao fim estão números, que são o número de mudanças que nós teríamos de fazer para fazer disto um texto em norma oficial internacional. Ninguém conhece a cidade. 2 mudanças. Aqui temos que colocar um M, não é? O que mais? Com NH. E já está, não é? A segunda, 2 mudanças. Com NH. NH. E Janela com J. Número 3, um bocado mais complicado. 3 mudanças. Vendem com M. Decido está ótimo. Vamos ver? Fizemos bem, não é? Bem, estão cansados, cansadas? Não. Não, estão com força? E quanto tempo tenho? 10 minutos? Opa. 15. Querem ouvir uma música? Sim, estamos. Bem, então, vamos ouvir uma música e agora vão trabalhar vocês. Tem para escrever? Se não, é para escrever. Deixamos por lá. Bem, então coloco a música 3 vezes, 2 vezes. E vocês preenchem, sabem como é que vai o exercício, não é? Tenho para escolher. Bem, estão prontos e prontas? Estão?
não tem fim. Eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Amor sem beijinho, bochecha sem Claudinho, sou eu, assim sem você. Circo sem palhaço, namoro sem amasso, sou eu, assim sem você. Tô louca pra te ver chegar, tô louca pra te ter nas mãos, deitar no teu abraço, retomar um pedaço que falta no meu coração. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Por quê? Por quê? Bebê sem chupeta, Romeu sem Julieta, sou eu, assim sem você. Carro sem estrada, bicho sem goiabada, sou eu, assim sem você. Por que é que tem que ser assim? Se o meu desejo não tem fim, eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Bem, quem não conseguiu escrever nada? Nada? Ok. De onde é que são? Vai por poñer dos máis. Ok, vantagem competitiva, não é? Sim. Sempre é bom ouvir a pessoa de fora porque não reforço aí. Não sabemos disto. Ok. Normalmente imaginem, não é? Para as pessoas da Galiza isto é um exemplo, mas imaginem que eu não sei. Se vocês não tivessem nunca estudado alemão, e eu coloco isto no alemão, conseguem escrever alguma coisa? Bem, segunda volta. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu, assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem brajola, sou eu, assim sem você. Por que é que tem que ser assim? Se o meu desejo não tem fim, eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Amor sem beijinho, bochecha sem Claudinho, sou eu, assim sem você. Circo sem palhaço, namoro sem amasso, sou eu, assim sem você. Tô louca pra te ver chegar, tô louca pra te ter nas mãos, deitar no teu abraço, retomar um pedaço que falta no meu coração. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Por quê? Por quê?
falar comigo. Eu não existo longe de você. E a solidão é o pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver. Mas o relógio tá de mal comigo. Eu não existo longe de você. E a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver. Mas o relógio tá de mal comigo. E agora, foi melhor? Sim? Por mim, terceira volta. Agora é a terceira volta. Avião sem asa, foguete sem brasa, sou eu, assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem trajola, sou eu, assim sem você. Por que é que tem que ser assim? Se o meu desejo não tem fim, eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Amor sem beijinho, bochechas e Claudinho, sou eu, assim sem você. Circo sem palhaço, namoro sem amasso, sou eu, assim sem você. Tô louca pra te ver chegar, tô louca pra te ter nas mãos. Tentar o teu abraço, retomar o pedaço que falta no meu coração. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Por quê? Por quê? Neném sem chupeta, Romeu sem Julieta, sou eu, assim sem você. Carro sem estrada, queijo sem goiabada, sou eu, assim sem você. Por que é que tem que ser assim? Se o meu desejo não tem fim, eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. E agora, alguém conseguiu completar tudo? Sim. Quantas pessoas podem levantar o braço? Uau, está muito bem, não é? Bem, vou-vos dar... onde é que tinha... isto. Estas seriam as respostas. Reparem em que também não vos disse para completarem com ortografia excelente, não é? Se foram capazes de pescar a palavra, já têm de estar bem contentes. Então teríamos avião, brasa, está a ver que tem números, não é? As palavras. Futebol, bola, desejo, alto-falantes, beijinho. Esta é das mais complicadas. Circo, namoro, chegar, mãos, deitar, longe, pior,
relojo, estrada, queijo. Para cima? Desiste tem um S, não? Qual? Desiste. Bem, então, Santos, já não temos mais tempo. Acabou. Se quiserem fazer alguma questão, pergunta, como é que reagem? Como é que reagem os rapazes e as raparigas, por exemplo, quando fazemos isto? Não sei. No início, como eu vos contava, nunca tinha ouvido falar português antes. Então, quando digo coisas com R, a reação é coitada, ela não sabe pronunciar bem mas depois chegam a esquecer que eu primeiro não me apresentei com a variedade portuguesa, não é? No fim dizem, mas profe, não botas de menos a tua família em Portugal, tens que estar aqui, não, mal, porque levas aqui muito tempo quando vas visitar. Não vou a Portugal nada, não tenho família em Portugal. Mas é sempre muito engraçado, interajo muito, faço muitas perguntas. E gosto deste ateliê principalmente porque também a mensagem não é assim muito óbvia, não é? Nem está a dizer isto é o mesmo que isto é outro, ou isto é aquilo, quer dizer, cada pessoa é capaz, pela obviedade da prática, tirar a sua própria conclusão só com a prática. Mais coisas. Isto falou en educación secundaria, especialmente? E também os quinto e sexto de primário têm aquilo também vezes, mas normalmente é para secundário. E cantas sessões São 100 minutos seguidos. Unha única unidade. Sim. Quer dizer, nós temos, quer dizer, aqui mostrei-vos 1h30, mas são 4 blocos. 4 blocos de 100? Não. Os 4 blocos são 100 minutos. E há, quer dizer, mais conteúdo, mais interativo e mais coisas também. Aquí temos os folletos precisamente da AGAR con todos os ateliers, os obradoiros que fan para todas as etapas. Primario, ensino primario, o mundo niño, ensino secundario e tamén para adultos. Por tanto, se estades interesados, eu podo entregaros. Pero creo que estaban esto, ¿no? Que sempre, desde o primeiro momento en que se puxo a primeira pedra, a primeira reunión para falar de Semente Lugo, estiveron aí, apoiando. De feito, eles fixeron parte da presentación pública do proxecto Semente Lugo no Museo Provincial de Lugo en xaneiro de 2016. E ademais fan parte do día a día da inmersón, do noso modelo de inmersón lingüística da Semente, facendo unha actividade de tarde que se chama Música en Familia, para o pelear, e que eles mesmos queren facer unha pequena presentación do que se fai na escola para conseguir esa inmersón lingüística. Eles van explicar que hai familias, hai moitas familias máis involucradas nesta actividade. Comezamos no ano pasado a funcionar con ela. Este ano, a semana de sacar o cartaz da escola, superáramos a matrícula posible, o límite de persoas que podían asistir a esa actividade. Estamos vendo como podemos artellar, se callar até xa non podemos facer na escola e temos que mudar, ou vamos ver como podemos facer para poder chegar a toda esa xente que está interesada nesta actividade e que non pode porque xa hai un límite, non? de vagas. Eles van explicar un pouco o que se fai. Obrigada por virles máis unha vez, por estar con nós.
a casa cun ramiño de azafrán, cun ramiño de azafrán, ai, alala, ai, alala. E o de modo bello é un mentireiro que me dixo onte que había gaiteiro, que había gaiteiro, que había serán, e o de modo bello é un mentirán. Maruxiña, Maruxiña, na tua casa o que cheira, ou é cravo ou é rosa, ou é flor da laranxeira, ou é flor da laranxeira, ai, alala, ai, alala. E o de modo bello é un mentireiro que me dixo onte que había gaiteiro, que había gaiteiro, que había serán, e o de modo bello é un mentirán. Vou a dar a despedida na volta dunha rosquilla. Todos os que están mirando caian de pernas para arriba, caian de pernas para arriba, ai, alala, ai, alala. E o de modo bello é un mentireiro que me dixo onte que había gaiteiro, que había gaiteiro, que había serán, e o de modo bello é un mentirán. Ben, quixemos entrar xa directos en materia porque non nos dá tempo nesto de tropolear a andarnos con reviravoltas. Ben, como vos dixo María, levamos aí un tempiño traballando estas aulas de música en familia e estamos, a verdad que estamos tan contentos do resultado, particularmente na semente. Normalmente traballo a non ser que sexa formato obradoiro, máis extenso e así, e entón acompáñame Pablo. Estamos tan encantados que eu de feito deixei de traballar só con cativos. A partir de agora, o sea, a partir de agora, este ano xa, non collín ningún grupo no que tuvese só pequenos, que me encanta traballar con eles, e non tuvese a posibilidade de traballar tamén cos pais e as nais, os avós, as aboas, os irmáns, os que promoven e a fin de contas son os que deciden que os cativos teñen que ir a esa actividade que é unha iniciación ao mundo da música e a cultura tradicional. Estamos tan encantados do resultado e se multiplica por 5, por 6, por 10, non sei, os beneficios da actividade que realizamos polo feito de facela en familia, que xa non a concebimos de ningunha outra maneira. Nós somos mestres de música tradicional, vimos da montaña, e temos observado que eso, particularmente, os pais e nais que queren que os seus fillos pois aprendan música é porque a quen lles gusta, a quen é? Os cativos ou aos pais e nais? Os pais e nais, non? Normalmente. Logo, por extensión, tamén lles vai gustando os cativos, pero os pais e as nais. Entón, dixemos, por que non? Cantas veces, eso, tiñamos observado que se quedaban na porta facendo tempo, mentres os cativos aprendían, e perdíamos un montón de oportunidades de interacción entre eles, entre os fillos e os seus pais. Perdíamos tamén un montón de oportunidades de aproveitamento dese material que facíamos en clase, porque non había un reforzo fora se os pais e as nais non coñecían o que se facía na clase, os xogos, as adiviñas, os recitados, os ritmos que íbamos interiorizando pois nas aulas,
non podían practicalos con eles na casa de xeito normal e natural, como acontece nas clases de música en familia. Entón, desde que lles dimos entrada aos pais e as nais, xa digo, é unha actividade compartida, non necesariamente veñen pais e nais, temos algún grupo que veñen as aboas ou os avós, noutros que ven a familia completa, papá, mamá, o irmán maior e o irmán pequeno, e é super enriquecedora a maneira na que todos nos imos introducindo no mundo da música e da cultura tradicional. É un ensino integral, porque non temos grandes metas a nivel de que coñezan os ritmos, tal peza, tal outra, non, é irnos introducindo pouco a pouco. Primeiro escoitan unha melodía, logo intentamos tarareala e recitala, logo facemos percusión corporal con ela, logo saltamos o ritmo dela, e por último collemos un instrumento para facela, pero o primeiro instrumento que todos temos somos nós, é a nosa voz, son as nosas mans, son os nosos pés. Entón, é unha maneira integral e moi racional de aprender calquera cousa, e en particular o tema da música tradicional, pois temos comprobado que entra de maravilla, e é o método que seguimos. Non sei se é tanto contalo como vivilo. Entón, dixemos, bueno, pois vamos a facer 2 ou 3 peciñas das que traballamos en clase. Isto que acabamos de cantar é un xogo de roda, unha muiñeira corrida, que funciona genial, que a todos lles encanta, e agora imos facer unha das pezas que facemos ao final das aulas, en plan relaxación, e é que traballamos os cantos de arrolo e o apego, e entón ao final da aula facemos respiración controlada, nos acurrucamos, nos acariñamos, nos mimamos, e moitas veces facemos estes cantos de arrolo que despois me consta que os usan para fillos, para facer dormir a papá e a mamá, e mamá e papá para facer dormir os fillos. Así que vamos facer un deles. Oh niño, sono, vénteme para este hoyo. Pouquiño a pouco, ai, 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 vénteme para este outro. E este niño pequeno tendrá niñas de dormir en un olliño techado, ai, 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 e outro non o pode abrir. Miña nai tiña como a miña nai ningunha, que me quentou a cariña, ai, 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 co caloriño da súa. E esta niña pequena e eu de dar a teta, e ella de aprender a gaita, ai, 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 e a tocar la pandeireta. E a mamá está na ventana e o papá no corredor. Mamaiña
canta ben, ai, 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 ai. E o papá moito millore. Soniño, sono, vénteme para este ollo. Pouquiño a pouco, ai, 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 ai. Vénteme para este outro. Como tamén pola asistencia, pola participación das propias asistentes, non? Que, bueno, foron bastante activas, tanto dando debates como xe nos obradoiros, bueno, vese que interesa o tema e, bueno, pues eso fainos felices, non? Pensar que realmente a xornada de formación, pues, deu os seus froitos. Nada, simplemente comentarvos tamén que todas as que queirades coñecer a nosa escoliña e que aínda non tiverades oportunidade, pois tedes as portas abertas, simplemente con chamarnos e concertar unha cita, pois estamos a vosa disposición, ou senón tamén cando fagamos portas abertas, que, bueno, este ano xa tivemos, pero seguramente faremos máis. Recordar tamén que temos o prazo de matrícula aberto ata o día 15, así que calquera que estea interesado, pois as portas abertas tamén para iso. E tamén nas actividades que vamos a ter ao longo deste mes, que temos un mes bastante cheo de actividade. A semana que ven, o día 14, imos a ter un obradoiro de brinquedos tradicionais con Xaneco. Despois o seguinte, o día 21, o seguinte fin de semana, imos a ter unha xornada de formación sobre as matemáticas e o método ABN. Así que calquera de vos que estea, bueno, que lle apeteza participar e demais, o dos brinquedos tradicionais é para crianzas, con familias, pero vaya, o outro non, o outro é aberto ao público en xeral, así que toda a nosa información está na web ou no noso Facebook, e sen máis, eu lle paso a Uxía. Nada, eu simplemente reiterar os agradecementos a todas e todos vos, todas as participantes, asistentes das xornadas, igualmente agradecer ás socias e socios da Semente, e tamén a todas as entidades que de algún xeito apoiaron a organización e fixeron posible que estas xornadas se puidesen desenvolver tal como foron neste caso, non? As persoas que asistiron o ano pasado pois percibiron o cambio, non? O ano pasado fixemos algo así máis pequeno no espazo da Semente en Barbaín. Este ano quixemos ampliar o espazo para chegar a un público, bueno, pois ampliar esa difusión, dai a idea de vir a este espazo. Agradecer a todas as asociacións, o Grupo de Investigación SEPA Intereo, Pedagogía Social e Educación Ambiental da Universidade de Santiago de Compostela, a todas as entidades que de algún modo participaron tamén nas xornadas, a Mesa pola Normalización Lingüística, etc. E, sen máis, dar paso a Antón, que non quero redar moito, non sei se está ali. Antón, non sei moito que destacar del, creo que xa se presenta por si mesmo, non? E que todas e todos o coñecemos de algún modo. É un recoñecido activista e militante, non? Do mundo da cultura e da lingua galega, historiador, agora iso, el mesmo xa nos comentará o que considera. E pareceme interesante facer referencia de que pois Antón participou tamén no grupo promotor da Escola Popular Galega, que como a Semente, digamos, está enfocada digamos, a educación no ámbito da crianzas, non? Pois tamén parecíame importante dicir que no ámbito tamén da educación para adultos, alén das universidades, digamos, pois está tamén a educación popular que se desenvolve pois nos centros sociais de todo o país, non? E nada, e reiterar os agradecimentos. Bon día, cando os promotores desta iniciativa falaron comigo para que axudase a clausura destas xornadas, a mí sonoume como un reto, porque non é fácil para unha persoa que ven pois, precisamente eso vamos chamar da educación popular para adultos e da historia, pois despertar o interese sobre a nosa materia, e máis nun foro tan específico como este dedicado sobre todo á infancia e ao galego. Entón, a pregunta que me fixen a mí mesmo é dicir, que valor pode ter a historia
diante dun público variado a hora de ilustrar sobre a experiencia que estades desenvolvendo todas e todos vos. A historia nun plano de ampla divulgación para o que pode servir, penso eu, para saber de onde vimos os que estamos aquí, cales son os nosos precedentes e en certa medida orientarnos para saber a onde queremos camiñar. Onde queremos camiñar non só a semente como un proxecto educativo, sino en xeral todas aquelas persoas preocupadas pola transmisión da lingua. Entón, a min ocurríronseme dúas realidades que veñen de moi atrás, que son xa vellas, que son máis que centenarias, e que nos axudan a explicar porque hoxe, un día de abril do 2018, nos reunimos aquí en Lugo, compartindo este interese común. Entón, unha primeira realidade moi antiga é que, supoño que tamén coñecedes, é que o galeguismo desde as súas orixes está moi ligado ao ensino e está moi ligado á escolarización. E isto fundamentalmente porque é un movimento emparentado coas letras e coas humanidades. Isto ten as súas ventaxas grandes, tamén ten os seus inconvenientes, hoxe non é o día de abordalos, pero digamos que desde que aparece o primeiro galeguismo organizado a mediados do século XIX, daquela chamado regionalismo, a cuestión de que facemos co ensino e que facemos co ensino en particular coa transmisión do galego foi unha preocupación recurrente. E cando o ensino nos albores do século XX se fai un ensino xa de masas, un ensino teóricamente aberto a toda a ciudadanía, pois esta preocupación aínda se intensifica, aínda se reduplica. Teño lido textos de semente nos que se cita Ángel Casal, que como sabedes é un galeguista mártir asesinado polos fascistas no 36, alcalde de Santiago. Ángel Casal e as súas escolas de ensino galego ligadas ás Irmandades da Fala. Entón, non é casualidade. Supoño que ao longo do día de onte, tamén o día de hoxe, pois abordaríades outro tipo de iniciativas semellantes. Ese é un primeiro elemento forte que nos trae hoxe aquí. E un segundo elemento forte que eu penso que é menos coñecido, polo menos está menos popularizado, ten que ver co diálogo das tres nacións sen Estado que existen hoxe no Reino de España, o diálogo alrededor dos seus múltiples problemas, fundamentalmente problemas políticos, tamén problemas económicos, problemas culturais e idiomáticos. Digo isto porque cando me convidaron a participar desta xornada fixeron énfase en decirme que iba a haber representantes do movimento educativo vasco, do movimento educativo catalán, para facer unha especie de análise comparada das tres realidades. E isto é un feito para min moi significativo e que se ten pouco en conta. Sábese que hai unha especie de coordenadas comuns ou que hai coincidencias puntuais, pero que non se sabe é que existe como unha longa tradición institucional ou parainstitucional de diálogo galego, vasco e catalán. No século XIX, antes de existir organizacións vertebradas, políticas ou mesmo culturais, os intelectuais destas tres nacións tiñan un carteo moi fluido, intercambiaban inquietudes, intercambiaban perspectivas de futuro. En vísperas da ditadura de Primo de Rivera lánzase unha iniciativa casi clandestina que se chama Triple Alianza, que é desbaratada precisamente polo goberno militar, uns anos despois, falamos dos anos 20, e na década de 30, que sabedes que se asocia aos tempos republicanos e a unha certa apertura política, ten lugar ese coñecido Pacto de Compostela, no 1933, o Día da Patria de 1933, que é unha alianza entre diferentes estruturas políticas, tamén moi diversas ideolóxicamente elas, das tres nacións. No local do Seminario de Estudos Galegos, que tamén, unidade o que son as casualidades ou non tanto da historia, foi unha entidade educativa para o ensino superior lanzada polos galeguistas e que foi saqueada polo fascismo en 1936 e ilegalizada. Esos son os fitos dunha relación que se continúa despois, que se intenta relanzar no exilio, que se relanza de feito, pero con moitas dificultades, de maneira moi intermitente, e xa nos tempos máis aproximados ao noso, a partir do fin da ditadura e coa chegada da reforma política, sabedes que hai outro tipo de galeuscas políticos, tamén hai galeuscas académicos, entre representantes historiográficos, tamén hai un galeusca literario que ten moita vida entre escritores, é un mundo que eu descoñezo, pero bueno, do que sei a súa actividade, superficialmente. E isto para min, a modo de conclusión, pon dúas cousas encima da mesa. A primeira cousa que pon é que é curioso que o noso adversario ou inimigo, que sempre nos acusa
de provincianos, de cerrados, de só preocuparnos polo que acontece dentro das nosas propias fronteiras, pois o noso inimigo, moléstase en que nos establezamos unha relación a tres bandas internacional que favoreza un coñecimento do que sucede alén das nosas fronteiras. Quero dicir con isto que aquela frase histórica dos galeguistas de Galiza célula de universalidade é unha verdade demostrable, que nos coñecemos o mundo e non temos ningún problema en coñecelo, e máis estamos moi interesados en coñecelo, pero sempre a partir do noso prisma e da nosa propia realidade. Entón quería facer esta vindicación de nacionalismo e de internacionalismo como dúas caras da mesma moeda. E unha segunda idea forza que traio aquí para compartir con vos é que os nosos, non digamos inimigos, pero os nosos obxectores ou os nosos críticos din, bueno, está ben esta idea de coordinación, pero a verdade é que Galicia, Euskal Herria e Cataluña son tres realidades que o único que comparten é que están baixo o mismo rei e baixo o mismo Estado, porque polo demais son absolutamente diferentes en economía, en carácter, en ritmos políticos, en procesos. E de feito esta xente crítica di, se vos fixades nos galeuscas, fracasaron entre aspas todos, quero dicir, foron galeuscas de circunstancias, galeuscas de duración de meses ou de poucos anos que pasaron o esquecimento. Hai unha parte de verdade nesta afirmación, non? Somos tan diferentes que non fai falta nin poñelo encima da mesa porque as distancias saltan á vista. Pero, por outra parte, eu creo que hai dúas cousas que nos unen e que nos condenan, no bo sentido, ao entendimento. Un primeiro elemento é que somos tres nacións que, polas razóns históricas que foron, pois non vamos a entrar nelas, decidiron que o máximo emblema da súa identidade, o que representa a súa quinta esencia, é a lingua. Nós, como fomos educados nisto, parecenos unha cousa natural, pero isto non lle parece tan natural, por exemplo, a un irlandés, non? Claro que a lingua non conta tanto, non? Ou un xudeo anterior á creación do Estado de Israel, por poñer algúns casos. Pero nós somos tres nacións que desde o século XIX deciden que o seu ADN está cristalizado na lingua. E, por tanto, xa é unha irmandade moi estreita a que nos vincula neste punto, a que nos obliga, en certa medida, a compartir experiencias e a intercambiar proxectos de normalización e de loita pola recuperación idiomática. E temos, finalmente, unha segunda coincidencia, neste caso eu creo que triste, desafortunada, que é que vivimos baixo un Estado que é unha maquillaxe mal conseguida dunha ditadura de 40 anos e ao que lle parece que calquera avance nas nosas respectivas culturas ou vocacións políticas é unha ameaza subversiva a ser combatida de maneira legal, ilegal, sucia, menos sucia, pero en calquer caso de maneira inmisericordia. En ese sentido, por moi diferentes que somos, estamos nun barco no que nos meteron hai 500 anos, bueno, cada un na súa etapa histórica, nos hai 500, outros hai 300, outros hai 100 e pico. E nese barco no que imos contra a nosa vontade, pois enfrentámonos a un adversario que non nos dá nin tregua nin espazo para respirar. E tamén, nesa coincidencia, penso que galegos e galegas, vascos e cataláns temos moito que falar e moito que compartir. Graciñas pola vosa atención e graciñas semente por terme convidado.
que antes conducía, ahora vai en pequeno. E entón vamos a arrancar, collei o casco, ¿sí? E vamos a arrancar esta moto a ritmo tira que si non vai, estaban tan longe, non chegaba con ir en moto, entón tuveron que coller o avión. Entón, separademos dos veciños, vamos desplegar as asas do avión. E agora, en vez de bailar en pareja, nos vamos a mover todo espacio, escoitando a música e movendo o ritmo dela. E son así, Felisa vai en avión, Felisa en avión vai, Felisa vai en avión, vai, baixamos do avión pola escaleira un pouco mareados aínda e agora forramos o suficiente como para que cada un teña a súa moto, así que agora sí que mola, poñamos o casco, por Dios, casco e acabamos con brío e salero estas xornadas das sementes, ¿sí? Encendendo esta moto como era